tal? Señoras y señores, chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Son as 6:30, como todos os días estamos aquí cociñando. Xa sabedes que as receitas é cousa vosa, da xente que está na casa. Os cociñeiros son maravillosos. E atención hoxe, porque temos unha convidada especial. Os cociñeiros, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Estefanía. Un aplauso para eles. Hola. Choca, choca. Bueno, vasme disculpar, Xulio, porque vou saudar antes a Estefanía Colmeiro, con Culler, Santiago de Compostela. Que tal, como estás? Moi ben. Ben, contenta de volver, porque xa estivo cando estaba eu de vacacións. Repetir, sempre está ben. Sempre está ben, sobre todo se o faz como a ti, que o faz maravillosamente ben. Que, por certo, Estefanía, para a xente que non o saiba, é de Silleda, como a Xulio. Que? Hoxe temos aquí... Está rodeado. Hoxe estou chunguísimo, hoxe é o peor día da historia. Estou rodeado pola dereita e pola esquerda. Só hai unha cousa peor, que seria estar rodeado por xente de Melides en Deudarzúa. Pero bueno, non vos preocupedes porque a convidada non é de Silleda. Non é de Silleda. No. Imos ver cal é a receita do día de hoxe, a receita que nos trae Fina, de Oza Cesuras. Ola, son Fina, de Oza Cesuras, Carres. Vamos a contar como fago un albino ao sal. Compro unha albina de un quilo ou quilo e medio. A albina ten que ser cascama. Ponse tres partes de sal gorda e unha de sal fina e medio vaso de agua. Se mezcla todo, se amasa ben a sal nunha fuente. Unha capa de sal por abaixo, se deixa ben planiña. O forno ten que estar ben quente a 200 grados. Metes ao forno 25 minutos e quítase. Eu fago unha guarnición e así é como eu fago o vino ao sal. A ver se vos gusta. Pois aí estaba Fina, fixádevos que peixes non. Que peixazos temos hoxe no A Voltas co Prato. E que cantidade de sal tamén. A ver, Estefanía, contanos, despois desta receita, que se che pasa a ti pola cabeza facer? O que vas facer? Pois vamos facer un peixe a sal. Eu vou usar un sargo e Xulio vai usar unha robaliza. Ah, amigo, vale, vale. Que teñen de especial estes peixes para a xente da casa? Sobre todo o tamaño, que son peixes de máis de un quilo, que son ideales para este tipo de preparación, para que non se sequen moito. E despois que o peixe, ben sabes que canto maior é, cambia o sabor tamén. Pero, quero dicir, son peixes como de festa, non? Non é un peixe que se poida... Ala, todos os días veña, sargo. Bueno, depende da nómina. Ah, claro. Ti igual sí. Eu igual sí, entón. Ti igual sí. Que tonto és. Bueno, pois veña. Vamos de por aquí. Claro, vamos de poñer aí a Xulio. Vea que bonita, eh? E eu vou me quedar con sargo. Vale, sargo. Ben, precioso. Mira que bonita. Mira que bichazo. Además, está fresca. Está fresquiña, sí. Está boa. Ten pinta de merecer a pena. Isto, un consello. Se queres para Nadal, colle xa agora. Como dixo a invitada, esta preparación vai con escama. Entón vai axudar a que non se estropeen o que non queime o frío do conxelador. Entón, envasámola ben, con papel film, con unha bolsa de vacío, se temos unha envasadora vacío, seria o ideal. Vale, vale. Pero senón, con ben papel film, para que non queime o xeo, é o congelador. Entón, para a xente da casa, importante, agora podemos mercar as pezas de peixe, non falamos de marisco, ainda podemos agardar para o marisco, pero de peixe podemos, Estefanía, mercalo xa? Claro, eu aproveitaría estes días que vas ao mercado e realmente ves unha peza así fermosa e dís, mira que bo precio ten, pois xa o compro e así xa, para de cara ao Nadal, xa tes... Mar barato, aprende e aforra coa Voltas co Prato. Veña, vamos alá a cociñar. Colle, Estefanía, quero que me expliques un pouco da cama do sal, non? Vale, pois a ver... É algo bastante curioso. Isto é como un encofrado, ao final... O que vai facer esta cocción dentro da sal é que o peixe así se cociñe cos seus propios jugos sin que se lle escape. Ah, amiga. Entón vai quedar a parte de moi... Vamos a dar sal a Xulio. Ti queres sal, Xulio? Sí, por favor. Vai quedar... No, chega. No, chega, vale. Moi jugoso. Vale. Vale. Entón, entendo que o que está separando aí as claras e as xemas, por que? Para facer o encofrado, usamos clara de ovo e un pouquinho de auga. Así axudamos que sea un encofrado que faga unha amalgama e que quede máis duro. Ah, vale. O sea, como que sela a sal, por dicilo así, non? Queda a sal selada. Efectivamente. Vale. E despois, a hora de retirálo, vai ser moito máis sinxelo. Vale, vale. E, Xulio, ti falo igual? Pois exactamente igual. Mira, xa separei a clara e xa botei un poquinho de auga tamén. E agora vou amasar. Vale, vale. O sal é a ollo, porque temos que cubrir a peza, entón o que vayamos necesitando para cubrila. Entendo que primeiro facedes unha cama por baixo, non?
Non, Estefanía, facedes unha cama por baixo... Efectivamente, primeiro faise unha cama, vale. Ponse a peza de peixe e logo cúbrese coa sal. A ver, as proporcións era un pouco que decía Xulio, dependendo da peza. Pero bueno, tendo en conta que unha peza a partir de quilo, outro quilo de sal vaixe facer falla. Non, quilo de sal é moita sal, É moita sal, pero o peixe, ao ter as cama, vai coller o sal que precise. Non vai sair máis salgado por levar máis sal. Claro, o sal non vai facer que se salgue. Non, efectivamente. E de que sexa contraditorio. O sal o que vai facer é que... como unha especie de forno. Ajá. Realmente. Vale, perfecto. Bueno, pois mira, aproveitamos para dicirlle a xente da casa que se quere pode chamar ou a Voltas co Prado. Tedes aí o teléfono, como todos os días podes chamar, comentar como facedes vos o peixe ao sal ou que tipo de cocción facedes ao sal ou de cociñados. Chamade ao teléfono do programa e recordade que imos repartir cartiños. É que todos os días de luns a venres, repartimos 50 euros dunha vez e 50 de outro aquí no Voltas co Prado da Televisión de Galicia. E creo que vai ser o momento de que falemos con Xulio Mato tamén de Silleta. A ver que nos di Xulio. Vamos xunta dele. Xulio, querido. Bueno, pois mira, eu xa estou cubrindo... Eu non lle fago cama ao peixe, vale? Ah, vale. Poño un papel de forno debaixo, porque ca uguilla que vai soltar a robaliza e o propio sal, se me vai salgando a parte de abaixo tamén. Vale. Vale? Entón, hai un truco que é moi interesante, que de feito, ainda me comentou Fanny aí detrás, que é deixarlle o ollo á vista ao peixe. Por qué? Pero é que eso dá mal asunto, tío. Está o peixe, ti tapando o peixe e o peixe mirando pa ti. No, o peixe non mira pa ti, que xa deixou de mirar onde vai. É verdade, é verdade. O asunto é o seguinte. Ti, o peixe aquí, encerrado neste cofre, como falamos, nesta hucha que había nas casas... As huchas de sal. Que nos vai decir o ollo? Que está cocido. Unha vez que este cocido o ollo, vai estar cocida a peza. Pero como sabes que está cocido? Porque lle cambia a cor. Cambia a cor, fúndese un poquinho para dentro, queda completamente blanco, está cocido. Ah, amigo, por mira, espera, antes de que fajas nada, é o momento de que veña a convidada do día de hoxe. Que pase, por favor, a nosa queridísima Fina de Eroz Acesures. Un aplauso para ela. Hola. Hola, Fina. Hola. Que tal, como está? Ven por aquí, ven por aquí. A ver, Fina, vamos ver isto. Ti tamén faz así? Sí. Sí? Sí. Eres moito de cociñar o sal ou só o peixe? No, eu cociño varias cousas. Sí? Sí. Peixe, o sal, cousas, pero sí, está ben así. Ti queres máis? Bueno, eu máis ben deixo un pouquinho da cabeza destapada, ti deixas o ollo. Sí, pero iso non ten nada. Pero por que lle deixas a cabeza a ti toda? No, non lle deixo toda. Ah, vale. Deixo a puntinha máis, o ollo é máis a unha puntinha. Pa ver tamén se está cocido, non? Sí. Vale, escoite, ti queres máis de robalizo ou de sargo? Eu, que sei, a mí un xardo me gusta tamén, Sí? Sí, isto tamén está moi ben, o sal. Sí. A ver, son dous peixes bastante ricos. Este é rico, Este é un peixe rico. Vamos ver o de Estefanía. Como queiras. Como queiras, non, como queiras, ti. Non vai estar tan rico. Abríchelo. No. Ah, porque me parecía aquí que estaba... No, é simplemente para quitarle a tripa. Quitáchelo por ali. Eso é. Eu quitillo por aí, por arriba. Por la galla, non? Sí, sí. Por la galla. Esto fixo no lo... O peixeiro, entón... Claro, pero eu non quero como faga o peixeiro. Eu a galla xa corto, as gallas todas xa corto, e despois corto xa por ali, e entón xa cando xa saco pola boca. Tiras e xa ven tú. Temos que ir ver a Estefanía. Pois vamos ver a Estefanía. Hola, boa tarde. A ver, contanos, que fixaxe? Porque veixo que lle botaxe algo por arriba, non? Claro, a ver... Eso despois cada un dalle os aromas que queire. Hai moita xente que lle bota limón entre o que é o peixe e o sal, para darlle un toque cítrico. Pódese aromatizar o sal con herbas, pois un pouco vai nos gustos. Vai no gusto de cada un, non? Tomeu, romero, que dalle moi ben. Neste caso que lle botaches, ti? En este caso, se o tomeu. Vale. E, bueno, sempre lle vai dar unha aromiña. Eu creo que ves un pouco a por todas, non? Eu sempre veño por todas. É que a min dixéronme, claro, é que tens que entender que eu estaba de vacacións a última vez que viñaches, pero chiváronme que gañaches da última vez. Home. Non vai ser hoxe igual. A última vez viñen recomendada por Xulio. Ah, viñaches recomendada por Xulio. A ver, porque, bueno, somos da zona, e dixo Xulio, bueno, pois vou a mandar alguén da zona, e dixo, pois alguén do gremio, mando a Estefanía. Vale, eu dixen. Non pode ser que veña cando Xulio non este. Ahora tiñas que vir con él. Ahora tiña que vir con él. Para darme nos fociños. Ahora vai dar nos fociños. Ahora a ver... A ver que pasa, a ver que pasa. Bueno, Fina. Outros días estaba a tía Ganancia dos Calos, pero... Fina, antes de sentarte ali na zona dos sufridores, quero que me digas que engañas. Se o sargo ou a robaliza? E logo, teño que dicilo xa ahora. Amén.
Madre, que decirlo agora non estaría moi ben. Cache pinta mellor, así de primeiras, o de Xulio ou de Estefanía? A mí pintarme pinta mellor aquel. Vale, ah, o de Xulio, mira. O de Xulio. Por pinta pues... mellor o de Xulio. Bueno, mí, pois... Sí, perdona, pero me pinta... Non pasa nada, non pasa nada. Ves para opinar. Que claro. É polo peixe. É polo peixe. É polo peixe. Bueno, Fina, vouche pedir que vayas á zona de sufridores, vale. Aquela cadeira da lá. Vale, okay. Vai por aí detrás. Un aplauso para Fina de Oza Cesúrez, que está hoxe connosco. No a voltas co prato. Veña. Chegou o momento de meter os peixes ao forno, señoras e señores, vamos facer máxia televisiva, vamos cociñar os peixes ao sal, por favor, queridos, querido, querida, vamos alá, veña. Aí está, só o pavo do voltas co prato, vamos meter, veña. Tempo e temperaturas, por favor, estades de acordo os dous ou variades? No, estamos, penso que estamos de acordo. Sí. ¿No? A ver, comenta. 200 graus. Eu prequento o forno a 220 e logo, cando meto agora a peza, o baixo a 200. Eso é. E despois, por quilo de cocción, uns 25 minutos. Eu 20. Vamos a ver. Espera, espera, espera. Estou notando os coitelos por aquí. O dos 25 minutos explico. Vale. Eu, ao principio, doulle 25 minutos porque uso os 5 minutos extras para quentar o que é o sal, a costra de fora. Ajá. E despois, os 20 minutos restantes van para o quilo do peixe. Dadesvos conta de que parezco Xesús Cristo así aguantando para empezar. Veña, xa estamos fornos funcionando, non voltas co prato. Ala, agora que ides facer? Agora unha guarnición. As guarnicións? Sí. Vale. Pero, menos mal que chegou o teléfono para salvarme porque xa non se aguantaba máis os dous, eh? Vamos a ver. Leonor de Cambados, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Que tal, como estás? Ben, vendo como traballades, como facedes os peixes. A ver, eu traballar non traballo moito, non che vou mentir. Bueno. Sabes, non traballo moito, é verdade. Eu estou por aquí, falo un pouquiño, pero traballar traballan eles. Ti cociñas o peixe ao sal? Teño que ser sincera, non. Ah, e que pinta che ten o sargo mala robaliza que estamos cociñando hoxe? Pois a verdad que me está chamando a atención porque era unha cousa que desconocía, non sabía o que se podía facer dese xeito. En serio? Nunca o viras? En serio. Estás falando cunha moi mala cociñeira, pero moi boa probadora de pratos. Ves, non sabía o que se podía facer así. Pois sabes unha cousa? Mira, resulta que este programa trata de probar pratos. É de probar pratos. Ti, se queres un día, se queres probar, podes vir aquí. Ves, eso dá sempre mellor que cociñar. Vente un día a probar aquí, por favor. Vente. Que me dís? Está feito. Está feito. Habrá que ir. Vale, pois veña, mandamos un bico. Leonor de Cambados, moitas grazas por vernos. Vémonos cando veñas por aquí, vale? Vale. Veña. Un saudinho. Chao. Un bico. Chao, chao. Bueno, e mirade unha cousa. O que decía Leonor é bastante curioso, porque hai moita xente que ao mellor nunca probou ou nunca comeu o peixe ao sal. Os galegos e as galegas comerían peixe ao sal. Dímolo ver. Eu do peixe entendo-te pouco. O peixe ao sal? Está todo. Supoño que se poderá facer unha dorada. A lubina. O sargo tamén penso que sí. Non, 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 porque peixe xa non como ningún. Eu ainda nunca o provei. Me encanta. É como é? Se me trae o peixe e o sal. Sal graúde, non sal miúde. Para o forno, cando empeza a cartear o sal, está o peixe feito. Quita o sal, xa sale todo así nunha placa. Ajá. Me encanta. Co peixe xa vai collendo que fai falta de sal. É fácil, claro que é fácil. Con pataquiñas tamén é unha salada. Será mellor unha salada. De calquer maneira que sea. Xa se me ve que son comedor, eh? E depois un bobiño. E pois invítote, se queres. Bueno, era unha das cousas que estábamos a falar, non? Que o peixe xa vai collendo o sal que quere. Efectivamente, porque cando merquemos o peixe, se non o queremos facer nós, ou da limpeza, digamos... O peixeiro pode facer, o peixeiro, non? Explicamos que é para facer o sal e xa eles saben como teñen que limpalo, como comentaba aquí antes. Porque non é unha maneira de limpalo común, non? Limpase de maneira distinta. A ver, deixase a escama para que non colla máis sal do que deba. E despois non se lle abre moito a barriga, porque senón tamén collería o sal pola apertura. Por dentro. Por dentro. Vale, vale, vale. Bueno, evidentemente, para acompañar estes peixados que estamos facendo no programa, hai que facer unha boa guarnición. Sí, eu usar unhas espinacas que están de tempada. Ajá. E, bueno, uns piñóns e unhas uvas que tamén son moi navideños, moi ben, das festas. Gústame. A uva pasa, o problema da uva pasa é que o che gusta ou non che gusta. Sí, ten ese problema, sí. Pero, bueno, si é na xusta medida... Claro, a min gústame, sí, sí, sí. Correto. Eu os piñóns os tosto un pouquiño. Vamos a botar as uvas pasas, que as hidrato un pouco en auga para que non estén tan secas. Ah, vale. Porque senón tamén moitas veces, se está moi seca,
despois na boca fai que moita xente... Como queda como pastosa, sí, non? Que non lle guste. Machacando e ñao, ñao, na uva pasa, vale. Entón, escaldaches un pouco espinacas. Escaldei as espinacas así para que xa o salteado se xa moito máis rápido. Perfecto. E nada. Este será un acompañamento moi sinxelo, super rápido e que non mancha nin moito, nin cheira. Esta receta é ideal, vamos. Facilísima. Piñóns, espinacas e uvas pasas. Xa vimos o acompañamento de Fanny, imos ver o de Xulia. Veña, vamos para lá. Xulia. Hola. Pues mira, eu teño un poquinho de aceite, un poquinho de allo, unhas ceboletas que xa un poquinho... Como che gustan as ceboletas tamén aquí, eh? Pois, porque son... Entre a manteiga e a ceboleta... Porque non son tan fortes como a cebola, non son tan invasivas. E campan moito máis, mira, porque teñen co seu talo, entón, deixándolle un poquinho de talo, axúdanos moito a presentar. E despois teño aquí uns espárragos figueros e unhas xudías redondas que escocín simplemente dos minutos en agua fervendo, vale? Feixóns verdes redondos. Vale, pois... En galego normativo de Esther Esteve. Vale. Esther Esteve non está aquí. Pero estou eu. Vale. Bueno, escoita. Como dixeche? Feixóns verdes redondos. Isto? Espárragos tri. Espárragos tri. Espárragos. Vale, pois simplemente salteámoslos un pouquinho porque xa están escocidos da auga fervendo. Perfecto. Vamos deixar que collan un pouquinho de cor. E rematamos con uns tomatiños cherry. Isto vai ser a cama de verduras que vou utilizar para a robaliza. Para a que? Para a robaliza. Para a que? Para a robaliza. 50 euros en xogo. Que peixe cociña Xulio? Robaliza. A que? Robaliza. Muy ben, 50 euros. Podedes comenzar a chamar ao teléfono do programa se queredes gañar 50 euriños 664-483-419. Ese é o teléfono do Voltas co Prato. Chegou o momento de que veña o teu peor pesadelo. A policía? No. No. A convidado. Ah, bueno. Imos chamar, que veña, por favor, Fina de Oda Cesures, que veña por aquí. Un aplauso para Fina, que nos ven visitar hoxe dende Oda Cesures. Moi preto da miña terra, en Arzúa. Está bastante preto, a que sí. Está, claro que está, estamos cerquinho. Sabes quen é de Oda? Otavio Villazala, que ven moito por aquí. O adestrador, o psicólogo canino. Sí, é de Oda. É de Oda, sí. Está moito ali diante da nosa casa moi terrible. Está diante da súa casa moi terrible. Xa non sei que fai ali. Para cinco minutos todos os días. Todos os días ali a mirar. Bueno, contanos, a ver, que che parece o acompañamento que lle está facendo a Roda? Me parece moi ben. Son unhas verduriñas fresquiñas, van quedar así un poquinho o dente, porque non están demasiado cocidas, para que mantenhan a cor. E despois, vou rematar, unha vez que este sopochadinho, vou botar un puñiño de berberechos para que aporte un poquinho de sabor. Os berberechos que abren nun momento, non? Esos vai ser no último momento, simplemente para que, pum, co propio calor, e o xugo que son teniendo xa van a ver. Pois moi ben. Tenten, o sea, tela no peto, eh? Está contigo, xa veremos, xa veremos despois. Bueno, despois, cando probas, eu non conozco de nada, non penses que estou vendida. Non, xa. Vente, vamos ver o de Fanny, vente. Non estou vendida de nada, por mi mano, Jesús. Teste que gañar a Fina, que está moi por Xulio, eh? A ver, eu entendo que, bueno, a ver, Xulio leva moito tempo na casa, eu son a nova, entón, igual... Non, pero que non damos os votos por ser a nova, eh? Non, non, ti non vas dar votos por ser a nova. Eu por ser a nova, non, eu vou dar os votos para comer me guste. Vale, perfecto. E despois, igual tamén hai unha preferencia, igual se consume máis robaliza que a sargo na casa, non o sei. Tiers máis de robaliza que de sargo. Ves, que suelen mercar, entón, a mellor tamén os sabores que estamos afeitos... Eu pasaba... Espera, sabes o que é iso, Fina? Sabes o que é iso neste programa? Eu non sei. Fina, é o momento de abrir os fornos. Ah, pois venga. Vente comigo para atrás, para atrás. E agora vais dicir ti, abrid os fornos. Aí está. Venga, aí está, Fina. A ver cal é o que está mellor. A ver cal está mellor. Me cá. Hai que facerte caso, Fina, que ven hoxe aquí... Hombre. Que de verdade, eh? Canto tempo pasou, compañeiros? Vamos máis para diante, Fina. No meu caso, 25 minutos. 25 minutos? Pero bueno, iso, a máxia da televisión... A máxia da televisión pasou menos, pero 25 minutos. 25 minutos, este é o resultado. Sargo o sal. Que tens que dicir agora, Fina? Que teño que dicir a cando o prove. Así non vexo máis que a sal. É imposible esta señora. É que é verdade, así vexo sal solo. Mira, a ver. Antes de meter o forno fixemos unhas marquiñas para que agora se xa máis doado. Vale, abrilo. Quitarlle a costra, efectivamente. Porque a costra, o que dicías antes... Si, faz a marca do peixe. Claro, antes dicías que o botarlle o ovo quedaba así como máis compacto. Claro, efectivamente, máis compacto e iso vai nos axudar que salga máis limpa agora esta costra. A ver. E o ideal sería...
xa que sair a coa pel. Hola. Ole, un aplauso, por favor, para Fanny. Fanny Colmeiro. Qué maravilla. Bueno, vamos a limparlle ben o sal, que tamén, no caso de que non saíse tan ben a costra, podríamos limpalo con un pinceliño. Parece que está pintando un cadro, ¿verdad? Casi, casi. ¿Verdad? Casi, sí, casi, sí. Podes darte la foto para piñar no cuadro. ¿Verdad? Efectivamente, deixámoslle o ollo descuberto. Vale. E así vese a cocción. Vese que está cociñado. Vale. Porque o ollo, como decía ten que blanquear. O ollo blanqueou, quedou para dentro, non? Sí. Un poquinho. Exacto. É que Fina non é unha persoa calquera. Fina leva moitos anos cociñando o sal, ou non, Fina? E non só aquí, eh? E non só aquí? Fora de España. Tamén? Sí. Onde estiveches ti? En Inglaterra. En Inglaterra? Sí. E cociñabas moito o sal? Na cociña italiana. Oixe, pois vouche dicir unha cousa. Co mal que comen os ingleses... Pero... Co mal que comen os ingleses, contigo teñen que flipar. Ali facías moita cociña francesa. Ves, claro, é alucinado. Non era inglés. Pero co túa cociña teñen que alucinar. Onde? Bueno... Unhas veces mellor que outras. Bueno, home. Vamos ver a Xulio, veña, mentre remata aquí Fanny. Moi ben. Que maravilla. Vamos ver o de Xulio, Bueno, pero ahora estoy en un compromiso, porque a Fanny sale a primeira. Ahora que sale de aquí. Si ti estas cousas, as manualidades, non é o teu na cociña. Non... Non vai mal, deixa ver. Non lle deu tempo nin enxejar a cámara. Non vai mal. Vai. Non vai mal, que sale en bloque. Si, hombre, si, non vai mal. El goza con estas cousas, sabes? Fina. Escoita, Fina, non pode ser tan evidente. Lávalo defendendo, pareces a madriña del. Desde que... Desde que chegaches aquí, ai, Xulio, que ben, Xulio. Eu non, debe ser porque este ten a fuente máis grande e representa un pouco mellor. É máis difícil. Si, xa, máis difícil, si, si, si. Ai, Dios mío. Mira, Fina, xa que estás aquí comigo, vou repartir 50 euros contigo, va. Ai, levo o seu. No, non os levas. Eu, sí que... Non os levas, Fina. Tiña que levar por vir aquí. Vamos falar con María de Ourense, dille. María, que tal? Boa tarde. Dille aquí. María, boa tarde. María, boa tarde. Boas tardes. María, como estás? Ben. Vale, mira, escoita unha cousinha, supoño que quedarás... Estou mirando para vos como cociñades. Vale, escoita, vas de ter que baixar o volumen á televisión e escoitar polo teléfono. Eso. Vale. Ah, vale. Baixe, baixe o volumen. Millor así, a ver, contame, vouche intentar... Non, sí, así escoitar ben? Sí, ahora sí. Perfecto, pois vouche intentar dar 50 euros. A ver, que peixe está cociñando Xulio? Roberiza. 50 euros, veña, que marchan para Ourense. Para María. Que fácil, mañan chamo teu, Mañan chamo. María, escoita, tens que vir un día para aquí, Eu son de cerca da Iga, son de Santiago, Ai, bueno, pois mire, xa non che queda tan longe, logo. Xa non que... Cando estés en Santiago xa ves pa ordes. Xa está. No, pero eu teño familia aí, eu vivo en Ourense. Bueno, pois non pasa nada. Bueno, si fai falta, imos nós por ti. Un bico enorme, vale, María? Gracias. Veña, un bico gigantesco. 50 euros que van pro Ourense. Chao. Dicías ti que eran fáciles as preguntas, Fina? Eran fáciles ou non? Sí. Sí. Bueno, pero é que nós queremos repartir cartos. Que desgracias hai moitas. A ver o que cobro eu cando marche. Ainda non se falou nada deso. É un... Pero mira... Mira, callata. Vou te dir unha cousa, polo menos vas comer. Mira pai que sí, lombo de robalizo. Eu non che dou recetas gratis, Mira. Nin a ti, nin a nadie. Mira que jugosinho está. Está no seu punto. Está? Está no seu punto. No seu punto. Está. Ves? Xustiño. Sí, señor. Muy para comer. Está xustiño para comer. E isto recordamos de a xente da casa que só ten o sal que precisa. Isto chupa o sal que necesita, nada máis. O vapor do forno é o que lle fai coñer o sal. É o que lle fai coñer a sal, o vapor do forno, xa que maravilla. Bueno, Fina, estou me rindo moito contigo, moito. De que tenéis que volver, eu. Pero, claro, tens que volver outra vez. Ah, deixa, digo eu. Pero ahora tens que sentar na cadeira outra vez. Outra vez. Outra vez. Un aplauso para Fina, de Ouro Cesura. Entre sentarme e levantarme, pasa tarde. Que muller, Que muller. Que muller. Bueno, quero que me expliques, Xulio, o final da tua guarnición. Deño un golpiño máis de calor, vou botar un poquinho de aceite. E xa se abren. Teño os trigueiros. Trigueiros. Levaba feixóns verdes redondos. Feixóns verdes redondos. Tomates cherry. A ceboleta. Ceboleta e máis... Co seu talo. Oh, perdón. Co seu talo. A ceboleta co seu talo. E agora metiche... Aceite e aí, agora metiche uns berberechos que simplemente quero que abran para que queden o máis tenros posibles. Perfecto, pois empratade que eu voulle contar 4 cousiñas a Galicia sobre os peixes, porque hoxe pescamos nestas cociñas 2 peixes de gran categoría. Os sargos e robalizas que hai preto das nosas costas son
case do outro mundo. Vai exemplar, estemos hoxe aquí. É certo que non son para todos os días, pero agora que chegan as datas especiais, hai que ir pensando en sorprender á familia. Señoras e señores, cociñar o sal é algo que xa facían os chineses 2000 anos antes de Cristo. Este valioso elemento tan común na natureza tamén foi moeda de cambio, salario, é un importantísimo conservador de alimentos, porque ata hai dous días, como a quen di, non había neveiras, xa o sabedes, había moitas casas en Galicia que hai nada non tiñan neveiras. Probade esta técnica e tamén dará excelentes resultados con dourada, ollomol, marisco ou incluso con carne. E aínda que parezca incrible, o resultado será fantástico e quedarán zumarentos e nada salgados. Dígolo eu, palabra de presentador da Televisión de Galicia, que todos somos maravillosos e todos sabemos de todo aquí. Estefanía, a ver, como che quedou iso? Pois eu xa retirei un lomo. Mira. E xa o emplatei. Eu quero que vexen isto na casa, porque isto é precioso. Mira, pai, que lombo, que acompañamento. E agora quero... Vas lle botar o chorro de aceite? Vou lle botar un chorro de aceite. Quero ver como lle botas o chorro de aceite, por favor. A ver. Veña. Este é a receta do sargo sal, vale, sobre unha cama de espinacas, con uns piños salteados e unhas uvas pasas. Ole, un aplauso, por favor, para Estefanía Colmeiro. Quédanos o mellor. Comelo. Do con culler, que está hoxe no Voltas co Prato. Que maravilla, por favor, pono aí. Eu marcho ver o de Xulio, pero non sei se o superará, Xulio. A ver, está moi convencida aquí a compañeira. Sí, pero eu creo que o sabor é moi importante. O sabor sí. É moi importante, home, gracias, está claro. Callota. Pero son dúas moi boas espera, pezas. O sabor de que? O sabor de que é iso? Un sargo. 50 euros en xogo. Que está cociñando? Que peixe cociña hoxe, Estefanía? Un sargo. 50 euros, un? Sargo. Aí está, 50 euros en xogo. Vamos xunto a Xulio. Veña, Xulio, como vas? Pois aquí, acabando. Que maravilla. Vai rematando. O bombiño, unha picadinha de aceite, persil e allo, as verduriñas e os berberechiños que están só increíble. Abertos. Un aplauso, por favor, para Xulio Mato na Voltas co Prato. Fina, ven con nós. Ven con nós que vais probar. Fina, está facendo máis deporte hoxe. Digo xo eu, Verdad? Pero bueno. Veña, vente que vamos probar, Fina. Vente comigo. Da látillos que sirva. Ai, Dios mío, está facendo deporte, Fina, que está alucinando, Non estás apuntado ás actividades deportivas do Concello? Hai que apuntar, coro, Fina. Ponte aquí. Vai probando, vale, Fina. Vai probando os dous, porque temos que repartir cartiños, temos o sargo, a robaliza... Os cartiños deixas repartir son para min? Non son para ti. Ai, que pena, Dios mío. Vai probando que temos que rematar o programa. Venga. Vou repartir cartiños. Pero probando non é todo para comer. Ti come. Porque eu vim ayer un que comeu toda a tarde. A ver, María, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Moi ben, encantada de mirarvos. Desde Cangas, non? Do Morrazo, encántame, Cangas. Sí. Claro, non nos ves estarnos mirando, porque eres de Cangas, non? Claro, é así, non? Veña, por 50 euros, contanos, que peixe cociñou Estefanía? Un sargo. Correcto, 50 euros que marchan para Cangas do Morrazo. Moitas gracias por darnos a conocer tantos platos e axudarnos a cociñar, Non sei que dis que non te escoitaba cos aplausos. Que moitas gracias por axudarnos a enseñarnos a cociñar. A nos encantanos mostrarlle platos a toda a xente que nos ve da casa. Un bico enormísimo, vale? Gracias. Veña, evento un día, por suposto. O día que menos contes. Vale. Un bico, chao. Chao. Ai, Fina, de Oza Cesures. A parroquia de Carres. La parroquia de? Carres. Bueno, vale, ahora xa o sei, para a próxima. Acabaría capacidade. De Carres. Por Fina, xa probamos os dous. Yo espero, que comer... No, pero é que, sabes que pasa? O programa acaba. Deixo acabar. Vamos alá. Sargo ou robaliza? Robaliza ou sargo? Quen gaña? Espera, Fina. Xulio ou Estefanía? Xulio, perdona, Estefanía. Xulio, é o gañador! Nada, que perdón. Doa voltas co prato, ellos. Pero, estaban os dous ricos ou non? Estaban os dous ricos. Sí, os dous ricos. Moi ben. Pero este, o sabor da... Gustouche máis. Os berberechos. Espectacular. Me gustou máis. Pasáchelo ben, Fina. Paseino ben. Por moitísimas gratas por vir ao programa, vale? É, digo, xa de conocerte. Veña, Ana. Xe te vexe todo. Dos ricos. Vexe todo. Bueno, señoras, señores, marchamos. Quedan agora co Hora Galega. Atención, porque teñen a Paco León. Non marchen. Queden na nosa, na Galega. Chao. Hasta o lunes.